O Concello de Pontevedra avanza na rehabilitación do entorno de Santa María no casco histórico da cidade. Entendemos que se debe seguir traballando para mellorar os servizos e que cada vez sexan máis as persoas que deciden virse a vivir ao casco histórico. Gulías visitou as obras que se están a realizar nas rúas Pratería Bella e Tristán Montenegro, financiadas con cargo ao ARI. Dende o Concello están máis que satisfeitos cos resultados. Ampliamente satisfactorio é o resultado, non tanto xa polas condicións estéticas, que tamén, senón pola cantidade de servizos, de fibra, de gas, de electricidade que van a ter estas novas rúas, esta nova zona. Tras a visita, Edil anunciou que está previsto rehabilitar 2 rúas máis no entorno de Santa María, actuacións que contarán cun investimento total de 150.000 euros. E que imos a facer unha rúa máis e un tramo máis do Eirado de Albarpáez, xustamente no que estamos, que non estaba previsto arranxalo, e o vamos a arranxar coa mesma calidade, cos mesmos servizos que fixemos até agora, e tamén a rúa San Martiño, que está daqui, que sigue a continuación, para completar un pouquiño a zona. Unha das novidades que se aplicou na reforma da rúa Praterías atopase no pavimento. Por primeira vez o Concello utilizou a pedra plana no centro e a chapacuña nos laterais para evitar posibles problemas de accesibilidade. Non descartan aplicar esta fórmula noutras zonas.